Nin os aranceis de Estados Unidos, nin a incertidume do Brexit, nin sequera unha pandemia mundial como a da COVID-19 puido con eles. Os viños de Rías Baixas confírmanse como un valor seguro e despiden o 2020 mantendo a tendencia á alza nos mercados internacionais. Estamos en una posición fuerte en los mercados internacionales y eso es lo que nos ha hecho superar las dificultades del Brexit, las dificultades de los aranceles, las dificultades de la pandemia. Hemos luchado a brazo partido y, bueno, yo creo que en cuanto esto se termine vamos a dar un estirón muy importante. Segundo os datos do Consello Regulador, 107 das súas adegas puxeron en circulación o pasado ano máis de 10.800.000 botellas por todo o mundo, superando os 8.100.000 litros de viño. Este volume representa máis do 33% das vendas totais do pasado exercicio, con máis de 70 países que importan viños de Rías Baixas. O valor ascendeu aos 44 millóns de euros. Una clase empresarial muy potente, con unos equipos de venta muy profesionales en las bodegas. Ellos han hecho un esfuerzo tremendo por mantener el nivel de ventas. Han estado durante muchos años trabajando mucho, viajando mucho y abriendo mercado, y eso a la larga se nota. Si recoñecen que o contexto do 2020 dificultou as operacións das adegas. As vendas dos seus viños foron de 24.300.000 litros, unha diminución do 12% respecto do ano anterior. Así as cousas, a evolución da pandemia e a supresión provisional dos aranceis en Estados Unidos xa se deixan notar. Nos dous primeiros meses de 2021 medrou o volume de viño certificado polo Consello nun 16%. En España tenemos una exposición al mercado Horeca muy alta. La gente consume el vino básicamente en bares y restaurantes, y en algunos de los países a donde nosotros mandamos el vino, el consumo es más doméstico. La gente no sale tanto de casa, se va al supermercado, compra la botella de vino y se la lleva a su casa para consumir. Eso lo hemos notado muchísimo, hasta el punto de que en época de pandemia no solamente no hemos bajado nuestro volumen de exportaciones, sino que lo hemos incrementado todavía más. Mientras que en el mercado español hemos bajado ciertamente. En xeral, a evolución dos principais mercados é positiva. Estados Unidos mantense como o primeiro destino cunhas vendas que representan máis do 27% do total exportado. Séguenlle Reino Unido e Porto Rico. Destaca o bo comportamento de países como Canadá, onde as vendas medraron un 40% favorecidas polo CETA, o Tratado de Libre Comercio entre a Unión Europea e o país norteamericano. En Irlanda, pola súa banda, aumentaron nun 15%. Una particularidad del mercado irlandés que es nuestra afinidad con ellos. Ellos de alguna manera se sienten nuestros primos y el vino de Rías Baixas es como el vino que hacen sus primos. Eso que parece que podría ser una broma no lo es, es un sentimiento mutuo además, porque nosotros también nos sentimos próximos a los irlandeses, algo racial debe haber ahí. Y es un mercado que al fin y al cabo es un país de, creo que son 8 millones de habitantes o algo así lo que tiene Irlanda, y sin embargo está en el top 10 de las exportaciones de Rías Baixas ahí. Tamén foi un bo ano para outros destinos como Holanda, Suecia e Rusia. Pola contra, a crise sanitaria pasou factura en Alemaña e México. Fóra do top 10 de países importadores destaca a traxectoria de Xapón.